Ola, boas a todos. Neste segundo episodio de Movementos Enigmáticos imos analizar un dos matches máis emocionantes e interesantes do xadrez moderno, o sucedido entre Boris Spassky e Bobby Fischer no Campeonato Mundial de 1972 celebrado na capital islandesa de Reykjavik. Como moitos desgraciadamente sabedes, é que Boris Spassky faleceu este 27 de febreiro do ano 2025 á idade dos 88 anos. E neste canal, que mellor forma de homenaxealo que cunha das súas mellores partidas, con máis cálculo e máis precisión da historia. E que este campeonato do mundo de xadrez de 1972 foi máis que un torneo. Foi un enfrentamento entre dúas grandes superpotencias do mundo en plena Guerra Fría. E que Bobby Fischer, un xoven prodixio estadounidense, desafiaba completamente ao campeón soviético Boris Spassky, quen representaba o dominio absoluto da Unión Soviética no xadrez. E que este match comezou con moitas dificultades de celebrarse por estas presións políticas e sociais que envolvían o taboleiro de xadrez, estas 64 casillas. Os dous estaban certamente nerviosos, pero o americano moito máis, como reflexou esta primeira partida que gañou o soviético Boris Spassky. Esta posición, calculada polas máquinas, obviamente, anos 72 non tiña ningún tipo de acceso ao que temos hoxe en día, pero son completamente tablas. É dicir, o negro, Bobby Fischer, sacrificou o seu alfil por un contraxogo, neste caso, no flanco de rei, con eses peóns que poden estar pasados. Boris Spassky aceptou coa interese de que Bobby Fischer colgárase algún tipo de peón dos seus e puidese ter contraxogo. Que é o que sucedeu? Nesta partida, o estadounidense xoga a errónea F5. É que a xogada clave que nos daban as máquinas era E5, cortando completamente de acción o rei e non tendo ningún tipo de debilidade, porque se o alfil vai á casilla F8, o peón de E3 das negras cae e posiblemente esos sexan tablas. Pero aquí Boris Spassky fai unha xogada demencial. Podíamos dicir, bueno, vai defender o peón de F2 e despois ataca o peón de G7. Pero non, di, paso de ti, vou directamente hasta o rei a H4. Con que? Coa idea de activar o rei e movelo por todas as pezas, todas as casillas do taboleiro e así intentar comerse os peóns do negro. Bobby Fischer, ante isto, intentou eliminarse desa debilidade, capturou Boris Spassky, seguido dun xogo de reis, o alfil móvese desa defensa para atacar os peóns do flanco de rei, continúa eses movimentos do alfil, Bobby Fischer neste caso intenta tirar o peón de E, pero protexeo perfectamente Boris Spassky nos movimentos completamente surrealistas para o ano que estamos xogando. Bobby Fischer completamente destrozado, xa que consciente de que vai perder a primeira partida, pois fai uns movimentos para ver se Boris Spassky equivocábase, pero neste caso non houbo ningún tipo de perdón por parte do soviético e neste punto da partida, consciente de que iba a perder e de que o alfil fai perder os tempos necesarios para que este peón corone, Bobby Fischer rindes. E que finalmente, despois de 22 partidas, o soviético perde ese match contra o estadounidense, recuperando os Estados Unidos por primeira vez o título de campeón do mundo da época moderna do século XX e, polo tanto, sendo Bobby Fischer unha das persoas máis recordadas da historia do xadrez polo que fixo. Pero tamén, neste espacio, imos recordar a Boris Spassky e todo o bo do seu xadrez. Un saúdo.